Sí, mamá, sí. Xa está dentro, sí. Estiven cronometrando as contraccións, sí. Eu supoño que en 6 minutos estará fora o neno, sí. A presión arterial estaba ben, sí. O nivel de transaminasas tamén, sí. Vale, sí, xa te chamo cando haxa noticia. Ata logo, chao. Estoy tranquilo que esto no es nada, ¿eh? Muchas gracias, sí. Que son primerizo. Usted espera o segundo, ya, ¿no? No, no, es el primero también. Lo que pasa es que trouxen todo, por si acaso, como no sabía cómo vaya cosa, pues trouxen. Eu xa fun traendo, por si acaso, nunca sabo o que lle pode facer falta. Está trouxen isto que estaba na casa, non sei pa que. Ai, mamá. Non é por meterme na súa vida, pero se é primerizo, sí. Que leva aí no carrito? Non levo nada, é por ir entrenando o brazo. Non sei. No. Comprei isto, non sei se será bo, eu que sei. A ver, quere un caramelo? Sí. Va moi ben para a boca seca. Non veo, estás me secando a boca seca, tampouco... Igual despois, agora non, igual... Para relaxarse, recoméndolle o tai chi. O tai chi, sí. As últimas investigacións en Finlandia demostraron os beneficios do tai chi para o pai primerizo. Pode ser. Pois se a min tai chi dixeronme non beba alcohol durante o embarazo ni nada, porque a nai, pode... a min o alcohol recomendaron fuera todo. Todo foi o que me recomendaron fora, pero xa sabe que cada un di o que gana aquí a vivir, Non, home, o tai chi non é a... Bueno, dá igual. Que eu estou levando bastante ben, Sí, non. Non sei para que viñen tampouco, porque total estaba ben na casa. Non, a figura do pai é vital para o desenrolo do cativo, según as últimas investigacións en Finlandia. É verdad, A figura do pai é básica, sobre todo ao primeiro momento, en Finlandia máis aquí. Sí, porque alguén ten que empuxar as semillitas, xa me entende, non? Eu polo menos estaba aí para axudar a empuxar para o chucuchu do tren, non sei se me entende. Que lle estou dicindo. Ah, Lili. Víctor Balseiro? Sí. Ay, sí. Él. Sí. Todo ben, Sí. Todo está moi ben, está dilatando, é todo perfecto. Nun sintre xa comezamos. Moi ben. O nivel de oxitocina, correcto, verdade? Sí, todo normal. E as prostaglandinas están entre... 30 e 35. Correcto, moi ben. Váyase preparando. Moi ben, estupendo. ¿Vostede? A mí me puñamos mismo que él, ¿se está todo bien? No sé, un caso, vamos a esperar un poco, ¿vale? Esperamos. Ah, muy bien. Gracias. Nada, usted. ¿Qué se va a duchar? Había que ir duchado o algo. Non é para entrar ao parto. Como? Para entrar ao parto. Hai moitos estudios en Finlandia que recomendan a presencia do pai no momento do alumbramento. Carallo, son moi listos. En Finlandia son listismo, non?
Non, non tome a coña que estos son estudios moi serios, eh? A presencia do pai é moi boa para a saúde do recén nacido. Ah, moi ben. E non traón deses pa min, non traón de sobra. Un gorro, digo, por se quero entrar eu. Sí, pero non yo recomendo se non fixo o curso de parto. Aí xente que se marea coa impresión. Bueno, carallo, va. Vais marear por o ver parir. Sí, sí. Non ten un de sobra pa min? Sí, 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 teño un aquí. A mí me gustaría estar dentro, porque xa din o finlandés que é moi bo estar dentro. Pero se non fixo o curso... Bueno, é o curso, bueno. Non fixo, pero fixo en FP. Bueno. Entón, isto... E podes marear dentro, dixe. Bueno, nunca pues... nin que me maree. Que, preparado? pero que... Está ben. Ay, Dios mío, non sabía que había que... Non sabía que había que pasar tan putos para ter unha criatura. Bueno, vostedes respire profundamente así. Veña, moi ben, moi ben. Creo que estou tendo contracións. Non, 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 non. Iso pasalle normalmente a nai. Iso pasará en Finlandia. Aquí pasa como nos dea gana. Dígolle que teño contracións. Mire, teño que entrar ao parto, eh? Que xa está o neno aí, veña. Non, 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 non me deixes só, non me deixes. Non, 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 non. Tranquilo, tranquilo, xa o avisan ahora, sí, veña. Mamá, donde vai o meu neno? Donde vai o meu neno? Téñeme aí dentro. Téñelo aí dentro, vou por aí. Espera, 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 espera un momento. Poño o gorro. Para entrar no quirófano. Claro, claro. Meña, moi ben, meña. Aí. Non, vostede non está para entrar en quirófano algún, non? Por pouco me desmayo outra vez, verdad? Pois sí, casi. Ai, mamá. Señor Balseiro, sí. O seu neno tiña presa. Presento yo seu fillo. Agora sabemos, gracias aos estudios en Finlandia, que o primeiro contacto do neno co pai queda fixado na psique do cativo. Moi finlandés non lle saliu, eh? Creo que isto vai ser un problema. O problema é, sobre todo, se a nai non é negra, aí sí que... Malditos finlandeses! O gorro, o gorro! No, que o levas posto. Vai, vai, vai! Alberto García? Sí, eu, sí! Pensei que non me iba a chamar nunca. Estaba aquí, a verdade que estou bastante ben, estou bastante tranquilo. Relaxe, sí. Pero non sei a que esperaban. Que esperaban? A que o neno tuviera carné de camión ou que esperaban? Tranquilices, vale? Estou millor, xa. Está todo listo, pero... Pero, xa empezamos con peros. Que pasou? Que pasou? É que falta algo moi importante. Faltan... Pois eu trouxen todo. Xa viñen, trouxen máis e cosi, o cestiño, o carrito, o pañales, trouxen de todo, porque sei que non dan nada. Trouxen biberón, trouxen... Que falta? Que falta? A ver... Xa... É que xa me dirá como quere que empecemos co parto se non está a nai. Ai, Dios mío, que xa sabía o que quedaba na casa, Dios mío.